é unha época estupenda para consumir peixe. Fijádevos, ali ao fondo está o Castro de Baroña e hoxe en Galicia fai un día espectacular, así que quero aproveitar as primeiras capturas do día para, da man de Gadis, contarvos un pouco que peixes son os que están de temporada e como podemos contribuir a coidar do mar e non solamente sacar proveito del. Fijádevos, teño aquí un pinto. Este é un dos peixes que ahora mismo está de temporada e que o estará durante a primavera. Este que teño aquí, que botará como 1,5 kg, é probable que teña uns 10 anos de vida. Tamén temos marajotas, outro peixe que empeza a estar ahora de temporada e que o estará durante toda a primavera. Tamén fanequiñas como esta que teño aquí, fanecas, lirios, pescadas, son peixes que sempre se poden consumir. Tamén teño aí un pequeno pulpo. O pulpo está ahora de temporada, pero este non dá a talla mínima, non pesa o kilo, así que vou a coller e ímolo a botar de volta ao mar. Como sabedes, o pulpo é unha das criaturas que máis rápido medra. Na volta dun ano pasa de ser pequeniño a pesar 3 ou 4 kilos. De temporada tamén están os lombrijantes, e de feito hoxe, de momento, collemos varios xa. Mirade, aquí teño un, aquí teño outro máis grande e aquí teño outro máis pequeniño. Este máis grande pesará 1 kilo ou 1,2 kg, así que é probable que teña 10 anos de vida. Cando soltamos ao mar, porque teñen ova ou porque están en veda, non lle amarramos as pinzas para que se podan defender. Este sí que o sabemos de amarrar e a partir dese momento poderemos poñer xuntos nun solo capacho. De momento teñen que estar separados. Este de aquí váleme de exemplo para contarvos cal é a talla mínima do lombrijante, porque o lombrijante tamén ten talla mínima. Mídese na cabeza, vale? Esa é a maneira de medir o lombrijante, non hai que medir todo o corpo, mídese só a cabeza. E ten que ter en Galicia 8,7 centímetros. Mídese desde a mitad dos ollos hasta aquí a donde empeza a cola. E como vedes, este ten máis de 9 centímetros, co cal dá a talla mínima sobradamente e irá tamén para vender. Outros peixes que están ahora mismo de temporada, aparte dos peixes planos como lenguados, asadías e rodaballos, son os sarjos e as rebalisas. De feito, sarjo teño aquí un que tamén teñen talla mínima, son 22 centímetros. Se non tendes o metro á man, é moi fácil. O sarjo, para dar a talla mínima, ten que superar o tamaño da palma da man dun adulto. Como vedes, este supera o con creces. E aí vai tamén para o capacho, porque hai de ir para vender. Outra maravilla do mar que tamén está de temporada son os orizos, que como sabedes teñen unha ova que é un manjar, pero para poder capturalos hai que ter un permiso especial que nós non temos, así que os que veñen nas nosas redes devolvémolos ao mar. Da mesma maneira que devolvemos outros tipos de orizos, como estes que teño aquí, que os vou enseñar agora, que non son da especie comercial, pero son unha preciosidade, e tamén os hai que devolver ao mar. Non sei se os sabedes, pero erizos e estrellas de mar son tamén animales, e polo tanto, se non van a ir para comer ou para vender, ou se son especies protegidas, hai que tratalas con respeto e non deixar que morran nin matalas, senón devolvelas ao mar, ao ecosistema do que forman parte. Non sei se probastedes algunha vez a rouxa ou melgacho, é este pequeno tiburón de fondo que teño aquí. Dijo pequeno, pero trátase dun adulto, porque non medran máis. É un peixe bastante abundante e está riquísimo. Se o comprades pelado, cortas en pequenos dados, frítese enforiñado en fariña de millo, e está riquísimo, porque ten un sabor intenso e cuns toques picantes. Outro marisco que sigue de temporada é a sentola, e ademais poderedes encontrala a precios moito máis económicos que en Navidades, así que recomendadísimo para ahora. E eso sí, as pequenas hai que continuar devolvéndoas ao mar sempre. A naturaleza ponnos exemplo en moitas cousas. A medida que os días empezan a medrar, pois moitos animaliños e as plantas pois xa se empezan a preparar para cando veña o bo tempo. E é por eso que, por exemplo, as sentolas, na súa maioría ahora mismo, xa teñen ova. E ademais moi avanzadas xa prácticamente desarrolladas, xa se distinguen os oviños, mirade. Así que imos a arriar ao mar para que críe. E aprendamos na naturaleza, a ser traballadores e madrujadores. O choco tamén está ahora mismo de temporada. Por supuesto, non pode faltar a sardiña para o jato. Este polvo sí que dá a talla. A pequena panchiña vai tamén de volta para o mar. Os carallotes, aínda que son un pouco feíños,
son tamén animales, que ademais están emparentados cos orizos e castixeiras, así que vai de volta para o mar. Hai moitos sitios do mundo onde se comen, pero aquí non hai cultura deso. O peixe parvo tamén vai para vender. O peixe plano, que tamén está de temporada, como esta asadía, tamén. O pinto este ímolo a levar para comer, para a empanada, porque mordeuno aquí outro peixe, pero non se pode destrajar a comida, sobre todo cando hai tanta xente no mundo e tantos meniños pasando fame. A marajotiña pequena tamén de volta para o mar, que vai a medrar. A pesar do problema que representan os plásticos e a basura no mar, o certo é que as augas de Galicia se encontran entre as máis limpas do mundo. E días como hoxe, en todas as nosas redes, non viñeron plásticos a excepción destes dous pequenos cabos e un pedazo de tansa que, como sempre, levamos para a terra para botar no contenedor. Porque o que sí é certo é que cada vez que un plástico non o tiramos onde non debemos e non acaba nun río, no campo ou no mar ou na nosa ciudad, ou que o recollemos do chan ou o recollemos das redes e o botamos para ir para o contenedor, estamos contribuindo a que ao día siguiente haba un mar máis limpo en Galicia, de onde extraemos estas maravillas para comer e ademais de onde podemos disfrutar de outras moitas actividades nesta preciosidade que temos a suerte de vivir aquí, de haber nacido aquí.